A alcaldesa de Ribeira compartiu co conselleiro de Sanidade a súa preocupación pola falta de médicos. Tamén abordaron a construción do novo centro de saúde no municipio. A materia sanitaria está a ser protagonista nos últimos meses na comarca pola escaseza de facultativos e a non cobertura das prazas vacantes, sobre todo nos centros de saúde. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, mantivo unha reunión con representantes da Consellería de Sanidade, entre eles o conselleiro da área, Antonio Gómez Caamaño, para abordar diferentes cuestións vencelladas a este departamento e onde puxemos de manifesto a nosa preocupación pola falta de facultativos nos centros de saúde. Sabemos que é un problema que vai moito máis alá do que é Ribeira ou do que é Galicia, pero evidentemente non podemos deixar de poñer de manifesto que efectivamente nos preocupa. Sabemos que máis é un problema que preocupa ás veciñas e os veciños do noso municipio e, polo tanto, trasladámoslle ao conselleiro de Sanidade, a Antonio González Caamaño, esa preocupación, e, dende logo, que agardamos que se poñan todos os medios a disposición do que é a Administración Autonómica para que Ribeira, canto antes, conte con todos os facultativos. San Pedro sostén que houve un aumento no centro de saúde local, onde as prazas de tarde están completas na súa totalidade. Que as plazas de mañán, desas 14 que existen, hai unha vacante. Según os últimos datos que tiñamos a semana pasada, había 2 plazas que se atopaban os titulares de baixa, e, polo tanto, o que queremos é seguir intentando ter o catálogo completo e, polo tanto, todas esas plazas completas para que os veciños teñan o mellor dos servicios. Outro tema que se tratou na reunión foi o futuro centro de saúde de Ribeira. Levamos tempo tamén pelexando por buscar unha nova ubicación, un tema que levaba paralizado tamén máis de 2 anos e que queremos reactivar. Estamos a falar da falta de un solar que se fai necesario para albergar ese novo centro de saúde, un centro de saúde que nestos momentos, ademais de contar con todo o que se trasladaría desde a actual, contaría tamén cunha unidade de saúde mental. Unidade esbozada para estar incluída nese futuro proxecto, no que tamén formará parte a UCA de Ribeira, que pasará a estar xestionada polo Servizo Galego de Saúde. O Sergas debe recalcular o espacio necesario para o novo inmoble. A partir de aí, cando teñamos esos novos cálculos, teremos que comezar a nova búsqueda de espacio para poder albergalo. Quédanos un camiño complicado, pero, dende logo, que non vamos a desistir nesa nova infraestructura que queremos que é de xustiza para o personal sanitario, polo tanto, tamén para toda a veciñanza de Ribeira. Como solución provisional a este problema, de momento, o que temos chegado a unha entente coa Consellería é a posibilidade de ampliar en 2 fases o centro de saúde actual. Cara a Casa do Mar, a rexedora ribeirense afirma que se trata dun acordo satisfactorio para as 2 partes, tendo en conta as necesidades actuais do centro de saúde. Tamén sería moito máis atractivo para os facultativos que teñen que pedir como destino Ribeira, que habera unhas instalacións moito máis cómodas e moito máis accesibles para todos.